Imos ter unha nova sección no Discord. O que ides ver agora é máis ou menos o resultado final e o funcionamento que é o interesante. Hai un apartado novo que vedes aquí que se chama legislación. Vale? Eu quería ter no Discord unha canle onde puidese consultar a legislación. Eu quería ter algo que fose fácil de consultar e que fose moi claro. A canle é esta, vale? É simplemente isto, vale? Entón aquí o que hai son etiquetas. Aquí hai unha instrucción que pon preme nunha etiqueta. Eu vou volas ler porque supoño que o estades vendo moi en pequeno, pero leovos. Aquí pon leis educativas, currículos, avaliación, horarios, mobilidade, CXT, CADP, etc., sustitucións, atención á diversidade, calendario escolar, ROCs, permisos e licenzas, instruccións de inicio de curso e varios. Son de sustitutos ou sustitutas. E queredes ver pois a legislación que vos afecta a vos, vale? Pois ides aquí onde pon sustitucións, pulsades aquí onde di sustitucións e automáticamente vos aparece isto. Acordo de interinas e ca orde de titulacións. Que queredes ver o ROC de secundaria? Pois pulsades aquí en ROC, fixadevos que non fai falta nin pechar esta mensaxe, pulsas aquí en ROC, esperas un nada e aquí xa tes todos os ROCs de infantil e primaria, de CPI, de ESO e bacharelato, tal, e ademais do ROC, o sea, habría que pulsar aquí para consultar, por exemplo, que sei, o ROC de ESO e bacharelato. Daxe aquí, abres o ROC. Ademais diso, tedes as ordes que desenvolven os ROC. Aquí todo xuntiño. Agora, imaginadevos que queredes consultar máis cousas, pero, joder, molesta vos isto, porque xa acabastes de consultar o ROC. Bueno, pois estas mensaxes que sobedes vos, teñen aquí unha opción que pon eliminar esta mensaxe. Entón, podedes eliminar a mensaxe sen ningún tipo de medo a que vai a desaparecer do Discord ou que sexa, porque se volvedes a pulsar outra vez en ROCs, pois vai aparecer outra vez. É dicir, eliminades isto, pero non eliminades nada, non ides romper nada, porque me entendades. Eu, por exemplo, vou consultar o que hai en varios, así xa vos explico, e vos ides poder consultar o que vos dé a gana, mentras eu estou consultando estes varios, vale? E non nos vai interferir, para que me entendades, é dicir, cada persoa pode consultar o que lle dé a gana, vale? Aquí en varios está a orde de formación, unha corrección de erros desa orde, a orde de seccións bilingües, dos centros plurilingües, de compatibilidade e de requisitos mínimos dos centros e de ratios. E tedes tamén o calendario escolar do curso vindeiro. Isto, lóxicamente, irás actualizando co tempo, é dicir, a día de hoxe vai estar todo este ano o do 22-23. Po ano, isto cámbiase e ponse do 23-24. Que máis hai? Os currículos. Bueno, o de currículos, a sección de currículos, tede en conta que están, por exemplo, isto que pon Real Decreto Infantil, cando hai unha frecha é que se pode pulsar. O de infantil, por exemplo, se pulsas, ábreche o que xa está publicado o día de hoxe no BOE, que é o do Ministerio, vale? En cambio, os galegos, aínda que hai xa anteproxectos, aquí non nos vou poñer ata que estean publicados no DOGA, lóxicamente. É dicir, xa poño aquí pendente de publicación, e o de secundaria, metín aquí o de 86-2015, que vai ser o que estea vixente nos cursos pares. E cando se publique o da LOMLOE, o currículo, pois por aí no aquí. Pero de momento está este apartado de currículos, ten que estar a medias e está a medias. Máis cousas que hai por aquí de mobilidade. En mobilidade tamén hai hostia de cousas. En mobilidade está a orde do CADP, unha modificación da orde do CADP deste ano, unha disposición que se engadiu hai anos, creo que no 19. A orde do CXT, a orde de Comisións de Saúde, conciliación das permutas, das itinerancias. E bueno, non sei se alguén trebellou nisto agora mesmo en Discord, se lle funcionou ben, tamén agradezo que me digades se trebellaste, se vos funcionou ben como me está funcionando a min, supoño que sí, pero non o sei.